Domingo, 14:40, Parador de Brandán. Debido á estrutura da construción orixinal, o vestíbulo do parador non era moi grande. A cor crema das paredes aproveitaba a claridade que entraba pola porta de cristal e isto semellaba ampliálo. Non había mesas nin cadeiras, só un mostrador de recepción, un pequeno sofá e un acuario onde as langostas loitaban polo espazo. «Benvidos ao parador de Brandán», saudou o rapazolo colocado tras o mostrador. «Como podo axudalos?» «Bos días, rapaz. Eu son o inspector Gandoi e esta é a axente Casedo». «Desculpa? E ti por que sabes o meu nome?» «Ah, desculpe, axente, é que temos un coñecido en común». «Ah, sí?» preguntou Rita con desdén. «E cal?» «Verá, o seu irmán Xacobe ven por aquí de cando en cando». «O parecido é innegable». «Ah, sí», recoñeceu Casedo. «Xacobe ven a este tipo de sitios». «Tes un irmán?» «Teño, é iso un delito?» «É abogado», desvelou o mociño cun amplo sorriso. «Unha familia dedicada á lei». «Idesme interrogar agora ou que?» protestou Rita. Ten que admitir a xente que é divertido coñecer os... O inspector leu a expresión de incomodidade e enfado que supuraba dos seus ollos e decidiu cambiar o rumbo da charla. «Aínda que me resulte moi interesante coñecer os segredos da miña compañeira», dixo esta vez dirixíndose ao rapaz do mostrador, «estamos aquí por outro motivo». «Por suposto, inspector. Dígame como podo axudalo. Desexa vostede facer unha reserva?» «Non, grazas», dixo Gandoi. «Estamos aquí por traballo, na procura de Roque Touceiro». «Roque? Sí, Roque, o camareiro que estaba aquí onte á noite». «E por que veñen buscalo aquí, a estas horas?» «Que queres dicir? Pretendes explicarnos como facer o noso traballo?» Claro que non, axente, porén, o lóxico é que estea na cama, a súa quenda rematou ás 8 da mañá. «Pois na casa non estaba, así que ti me dirás». «Inspector, prométolle que eu non sei nada de Roque, Non sei en que anda metido, ora ben, eu non teño nada que ver, de verdade. Eu só o coñezo daqui, de algunha vez que coincidimos, nada máis, de verdade que eu non sei nada. Entón, deixa de cubrirlle as costas. Casedo, non ves que o rapaz non sabe por que o seu compañeiro non está na casa? Por Deus bendito, aquí todos din non saber nada e logo algo sabe. O que pasa é que non quere colaborar. Xúrollo polo meu can chumbo, que morra agora mesmo. Eu non sei nada, xente. Que é o que fixo? É polo do corpo que apareceu onde o río? Ve, inspector, ve como sabe. Non fixo nada. Mais como tiña relación coa persoa defunta, precisamos atopalo. Só queremos conversar con el para aclarar unhas cantas cuestións formais. Pois eu non lle sei onde vive. Non che acabamos de dicir que non está na casa? Rita, xa é abondo. Deixa o rapaz tranquilo. Se deixa de rirse de nós, eu deixo en paz a el. Total, nada nos vai dicir. Moi ben, a xente, espera logo no coche, xa que esta conversa non lle interesa. Vocexou Casedo mentre saía pola porta. Desculpa, até un día intenso. Xa, estará nun deses do mes, riu o rapaz. Xa nos falaron diso das hormonas no instituto e de que hai que ter paciencia. Fabio, sorprendido pola resposta do mozo, ficou calado uns segundos sen saber se debía rir as chanzas do rapaz ou preocuparse polas mesmas. Desculpe, inspector, eu... Deixémolo estar aí, dixo rendido. A ver, rapaz, mesmo se non sabes onde está Roque, pois non tes por que sabelo, igual se podías decirme cando é a súa seguinte quenda. Ou ensinarnos algún tipo de rexistro ou tabuleiro, o que sexa que empregades para organizar as quendas. Ah, iso sí, xenial. Tome, este é o número do xerente do parador. Eu non teño acceso a ninguna esas cousas. Ou, senón, volváis o das 4, que adoita tomar o café na terraza onde os clientes. Xa sabe, un servizo máis familiar e esas cousas. Moi ben, iso faremos. Moitas gracias, Como é o teu nome? Gabriel. Moitas gracias, Gabriel. O inspector Gandoi entrou no coche onde a Rita Casedo o esperaba co fume saíndolle polas orellas.
O que hai que aguantar. E logo non nos podía dar o número nada máis chegar. Muller, o rapaz nem cumpriu a maioría de idade. Vai a noxe de home vai ser este cadivo cando medre. Valente, dende logo que non. Deu-nos o número do xerente só para quitar o problema de enriba. Que lle pasa a esta xeración? Parece que cada vez somos máis parvos. Será que vais maior? Todos acabamos pensando o mesmo das xeracións máis novas. Ou podería dicir o mesmo da túa. Bo, déxame en paz. É mellor que chame vostede o xerente a ver se cos seus bons modais nos di onde está o diantre de camareiro ese. Cando tes razón, Casedo, tes razón, te direi. Rita Casedo saiu do coche e sentou sobre o capó. Sacou do peto do pantalón un bolígrafo e entretívose con el dándolle viravoltas mentre esperaba. Entretanto, observaba a clientela do parador entrando e saindo do edificio. Fabio Gandoi ficou dentro do vehículo e tecleou o número que Gabriel lle dera. Bos días, son o inspector Fabio Gandoi. Conseguín este número no parador. Tiña a esperanza de que... Sei perfectamente quen é vostede. Parecelle lóxico acosar un menor de idade desa maneira. Non poden interrogar o meu fillo sen un abogado presente. Están vostedes tolos. Descúlpeme, señor, non teño o seu nome. Como debería dirixirme a vostede? Pode chamarme don Xulio Corrás, se é que o fai con respeto. Don Xulio, creo que houve un malentendido. Non pretendemos interrogar a Gabriel, que asumo é o seu fillo. Pois claro que o é, e por iso non vou permitir que traten de arruinar a súa reputación. Non é a nosa intención. Como lle estaba a dicir, nin Gabriel nin vostede son o foco da nosa investigación. O único que pretendemos é aclarar unha serie de feitos con Roque Touceiro. Para iso sería de gran axuda a súa colaboración. Quere vostede comprometerme? É que todo o mundo pense que son un mal xefe. Non se preocupe, todo o que me diga será confidencial. Ademais, eu estou tan interesado como vostede en que ninguén saiba da nosa conversa. E en que me beneficiaría a min prestarlles tal servizo? A xustiza, don Xulio, é beneficiosa para todo o mundo. A non ser para aqueles que ignoran a lei, claro. Dígame, don Xulio, parecelle a xustiza beneficio dabondo? Durante uns segundos non se escoitou nada máis que a respiración de ambos interlocutores. Supoño que a xustiza será suficiente. Veña vostede polo parador a iso das 6. Díxome Gabriel que estaban interesados no rexistro de quendas e iso teño na oficina. Moitas grazas, don Xulio. Xa. Vostede non me trae a problemas e estaremos en paz. Domingo, 15:03, Praza de Abastos. Entón algo andan a investigar, concluiu Maripili. Ou non che parece, Venancio? Pois claro que sí, muller. Se a moza esa tiña tanta presa por atopar o tal Roque, pois será que algo lle queren. Mentres os outros dous falaban, Lolita fixouse en que alguén se dirixía a eles. Era Tobi, ou Rufo, ou Dourado. Ninguén sabía a quen pertencía e todos coñecían o can da vila. Non me sorprendería nada que ese tamén andase mesturado con temas de drogas, continuou especulando Maripili. Pois claro que o está, o que pasa é que disimula mellor. Parécelle? Seguro, muller. Toda esa tropa está cortada polo mesmo patrón. Inda que se che digo a verdade, mentres vayan disimulando, xa é algo. Xa llo dixen ao inspector. A mí non me importa o que fagan, mais eu non quero ter que vivir no mesmo edificio nin ter que ver esas cousas. Iso mesmo penso eu, conviu Maripili. Todos podemos ter algo do que nos avergoñar. Ora ben, de portas para dentro. De portas para fora hai que manter unha decencia. Aí falaches, animou na Venancio. Sabe Deus o que atoparán cando entren nese apartamento. Será por iso que andan a buscar. O can finalmente chegou onde a eles. Primeiro olfateou o vello, que o apartou do seu lado sacudindo a perna. Maripili arredouse del antes de que puidese chegarlle o fociño. Lolita aproveitou o momento para aproximarse ao animal e rañarlle as costas, xunto onde acaba o lombo e comeza os cadrís.
O can axitou o rabo e refregou a cabeza contra a saia de Lolita. Maripili e Venancio observábana con expresión de noxo nas súas faces. «Será que se trata dun asesinato?» preguntou Lolita, rompendo o silencio e devolvendo a atención á conversa. «Que dis, muller? Non andes a inventar», contestoulle súa irmá. «E a quen lle ia a compensar meterse en semellante lío?» preguntou o vello. «Ao camello?» «Eu só digo que é unha posibilidade». «Non», contestouse Venancio a si mesmo. «Un camello nunca mataría a clientela. Non ves que non lle compensa?» «Único algún narcotraficante deses con mal xenio», postulou Maripili, «aínda que me parece moita casualidade». «Non, muller», corrixiuna o vello unha vez máis. «Un narcotraficante, cando mata, faino con máis descaro». «O corpo apareceu nun lugar moi concorrido», interviu Lolita tras despedirse do seu amigo canino. «Non parece que se molestasen en escondelo». «Iso é porque foi unha sobredose. A ver, outro día vino nun programa da tele. Para comezar, os traficantes non lle fían a droga a quen ten un problema de drogadicción tan grande. Non ves que a consumiría toda e non conseguiría o diñeiro para pagala de volta?» As dúas anciás movían a cabeza de arriba a baixo mentres escoitaban coa boca entreaberta. «Iso por un lado», continuou o vello, «e logo que cando esa xente mata, dicía no programa que o que fan é mandar unha mensaxe, algo moi vistoso para que outros que traballen na droga saiban quen manda. Sacan as vísceras ou algo así». «Ah!», sobresaltouse Maripili. «Non me digas cousas tan tolas que logo non durmo». «Sinto, muller, pero foi Lolita que sacou o tema». «Lolita, ti sempre cos túas ocorrencias», replicoulle súa irmá. «Nada, Venancio, que a policía está a tirar cos nosos impostos». «Sí, muller, sí», conviu o vello sacando a pipa do peto. «Ala, marcho que teño que marchar». Domingo, 16:57, Rúa da Pedreira. A zona vella de Brandán asemellábase a calquera outra. Pedras vellas recubrían tanto o chan como as paredes dos edificios. Algunhas casas mantiñan as antigas portas e fiestras de madeira. Outras, por necesidade, foron cambiadas por un modelo máis moderno. A Rúa da Pedreira, a que levaba directamente ao Parque Municipal, era unha das máis fermosas da vila. Polo seu encanto, polas macetas cheas de flores e que, no verán, colgan dos balcóns. Polas pequenas tendas de carácter local que co bo tempo se ampliaban ao exterior colgando os seus produtos xunto á porta, atraendo así a clientela. A vila de Brandán non posuía unha gran población, mas a pouca que había acostumaba aproveitar a fin de semana para dar unha volta polo seu pequeno centro. Por iso, Torres e Parra non puideron perder a oportunidade de se deixar pasar por ali, observando detidamente os cidadáns nun intento de cumprir coas súas competencias como forzas de seguridade. «Aurelio, dame un acabado en 4, anda», pediu Torres ao vendedor de cupóns. «Que estamos a traballar, Torres». «Boas, axentes». Ese é un número ben bonito, seguro que polo menos toca o reintegro». Aurelio colocou os lentes e comezou a troquelar o cupón correspondente. Logo colleu o billete que lle entregara ao axente e puxo a contraluz. De seguido sacou un rotulador e pasoullo por riba sen deixar marca ningunha. «Moi ben», balbuciou. A continuación, abriu unha bolsa de coiro negra que levaba atada ao peito e, contando pausadamente o diñeiro, devolveulle a cantidade adecuada. «Aí ten, o seu cupón e o seu cambio». «E como está vostede?», preguntou Parra, que esperaba a que a transacción se completara para interpelar o home. «Eu ben, nena. Mentres vaia vendendo os papéis estes, durmo contento». «Oiches, Aurelio, ti pasas moito tempo nesta esquina, non?» «Torres, és parvo». «Paso, sí, é o meu traballo». «É que preguntábame eu, ti que tes o parque vixiado», dixo Torres sacando unha fotografía do peto. «Igual coñecías esta persoa». «É polo da sobredose. Eu non sei nada, eu só vendo cupóns, nada máis que cupóns».
Xa, non é por iso. É que queríamos saber con quen andaba esas cousas. Pois comigo non. Ti ves máis do que contas, que o sei eu, chiscoulle un ollo, que és máis listo do que din. As meixelas de Aurelio colorearon e un tímido sorriso apareceu na súa face. Eu verbexo moito, que paso o día a dar paseos. Inda así... A ver, contanos o que saibas, sen compromisos. Veña, Aurelio, tranquilizou no Parra. É como se foses un confidente deses das películas. Ti contasnos o que saibas e nós non dicimos quen o dixo, vale? Como nas películas? Sí, un segredo entre nós. Aurelio gardou un longo silencio e logo suspirou como para coller forzas. No parque, aí detrás do ciprés grande, xúntense 2 ou 3 a beber. E ás veces tamén dorme algún. E sabes quen son? Non sei, eu non falo con eles. Eu só falo coa xente que me compre cupóns algunha vez. Xa, claro. Iso sí, hai un vello con eles que ás veces me chisca o ollo e sorrí. Un vello? Que vello? Non sei, sempre está a beber. Bebe moito, bebe polas mañás tamén. Rara é a vez que se o vexo non é cunha lata na man. Ás veces é unha verde, ás veces amarela. Algúnha vez leva de cor azul, mais iso só de moi vez en cando. Tamén son de distinto tamaño. Así é todo. Creo que lle gustan máis as latas grandes. Ás veces tamén leva unha no peto do pantalón. Veselle un pouco raro. Eu non creo que andar así cunha lata sexa moi cómodo, inda que a el parece gustarlle. Creo que xa nos facemos unha idea, Aurelio, de tipo o Parra antes de que ficase sen aire. Mira ti, pois xa sabemos que consumía droga, que lle gustaba a festa e que andaba con xente que vivía moito, dixo Torres marcando cada dato cun dedo en alto. Todo un descubrimento. Gracias, Aurelio. E non te preocupes que ninguén saberá desta conversa. Aurelio mirou aos lados, engurrou o colo e sorriu con picardía. Os axentes achegáronse ao parque en busca do individuo en cuestión. Non tiveron sorte, pois só atoparon un grupo de cativos acompañados polas súas nais. Domingo 18:00, Parador de Brandán. O inspector Gandoi e a axente Casedo chegaban puntualmente ao seu encontro con don Xulio. Na terraza había unhas cantas mesas ocupadas. Un home de camisa azul e chaqueta de traxe falaba cunha parella sentada na mesma mesa que os policías ocupaban o día anterior. Debe de ser eso xerente, adiviñou Rita. Sentamos e pedimos un café, deixalle que se chegue el. Non quero poñelo máis nervioso do que xa está. Se está nervioso, por algo será. Xa estamos, Casedo. Para ti todo o mundo ten algo que ocultar. Ti non, xa. E ti? Dilo polo único erro que cometín no pasado de Torres Gózaga botándome en cara? O inspector Gandoi suspirou con lentitude e desánimo. Rita, podo chamarlle Rita? Pode, respondeu a xente con ton nervioso. Rita, eu non sei cal é o teu pasado, nin me importa o máis mínimo. Agora ben, se che interesa a miña opinión, eu deixaría de lembrarlle a xente. Se o que queres é esquecelo ti tamén, claro. É o condenado de Torres que non fai máis que mencionalo. Mira, se desexas que a xente esqueza as túas meteduras de pata, antes terás que perdoarte ti mesma por telas cometido. Xa, dixo resignada, apartando a mirada e sentando nunha das cadeiras da terraza. Benvidos ao Parador de Brandán, supoño que vostede é o inspector Gandoi. Así é. E ti és a irmá de Xacobe. Rita mirouno cun sorriso incómodo. Era iso ou unha mala contestación? Sodes ben parecidos, E logo como é que ti nunca ves por aquí? Meu irmán e eu frecuentamos ambientes diferentes. Xa vexo. Entón que? Toman algo? Se non lle importa, preferimos facerlle unhas preguntas. Adiantouse a falar Casedo. Andamos con algo de presa. Nada. E o señor? Non lle apetece un café? A xente, tomémonos a tarde con calma, que o señor Currás está aquí para nos axudar. Eu agradeceríalle un café con xeo, grazas. E a rapaza que lle traio? O café igual te pon nerviosa, digo.
Cun auga mineral a maño, respondeu secamente. Mira que responsable que non bebe mentres está de servizo, dixo cun sorriso pícaro. Pois volvo agora mesmo e sento con vostedes. A xente esperou a que o xerente estivese a certa distancia antes de falar. Ves como se pon? Estáme intentando provocar. Non me extraña, pouco lle vai falta facer para que saltes. Estou farta de que me boten a min a culpa do comportamento de outros. Non podía el ser un pouco máis educado? Date conta de que está a recibir a visita da policía. Non creo que sexa agradable para el tampouco. Ademais, esa actitude pasivo-agresiva túa non lle vai sacar máis información que un pouco de amabilidade. Pois fala a ti, que eu xa tratei con abondos moinantes por un día. Eu sabía da relación esa que tiña Roque, sí, dixo Xulio Currás antes de sorber da súa copa de licor de ervas. Mas eu non xulgo nin me meto na vida de ninguén. O que pasa é que cando veu por aquí... Como dixeches que se chamaba? Noa. Iso, Noa. Pois cando aquela noite aparece Noa, cunha melopea de carallo, perdoen as formas, e sabe Deus que máis levaría posto, pois eu non puiden máis que chamar os vosos compañeiros. Vaya desfeita que me armou. Andaba a molestar os turistas e a berrar cousas pouco apropiadas para o tipo de clientela que temos aquí. Eu pensei que a culpa non era de Roque, que eu estou moi contento co seu traballo. Non obstante, non podo tolerar ese tipo de cousas no meu negocio. Así que aquela mesma noite deille un ultimátum. Se volvía a ver a esa persoa no meu local, quedaba sen traballo. Comprendo. É natural que protexa o seu negocio, comentou o inspector. E como cree vostede que lle afectou iso a Roque? A ver, que dicirlle? Coido que nervioso si se puxo, de primeiras levou a fera esa fora de aquí. Estaba moi avergoñado, pareceume a min. Claro. Como para non estalo, tamén lle digo. Eu tamén o estaba. Nun negocio como este non podemos permitir que os teus traballadores anden con este tipo de cousas. A min deume pena, porque me imaginei na súa situación. Por sorte, a miña señora é moi decente. Con todo, podo comprender o que un sofre cando a súa parella o deixa en evidencia diante de todo o mundo. E como se resolveu a situación? Deu que facer, a verdade. Roque pedeulle que marchase, en principio desapareceu do local. Eu non creo que se chegase a ir de todo. Para min que foi deitar entre os arbustos do camiño, porque ao día seguinte vin que un dos meus preciosos rododendros estaba algo machucado. Seguramente tiña pensado esperar por Roque ou igual pensou que nos éramos parvos. O caso é que pasada unha hora apareceu outra vez por ali. Eu non podía permitir aquelo e como Roque non parecía controlar a situación, chamei á policía. Non sei se pasou a noite no caldeiro, o que sei é que, despois, por aquí non volveu máis. E iso, cando foi? Iso debeu ser a noite do mércores para o xoves. E Roque? Ao día seguinte, Roque veu falar onda a min e aseguroume que non ia permitir que se repetise a situación da noite anterior. Víaselle moi preocupado por perder o traballo. Aquí, nun lugar pequeno como Brandán, os traballos non están como para ir deixándoos. E se te botan dun, pois enseguida o sabe a xente e logo ninguén te contrata. Xa. Daquela interviu Rita. Que tipo de relación diría vostede que tiñan? Xa lles digo que eu nesas cousas non me meto, dixo ao tempo que as súas meixelas se encarnaban. A min gustar non me gustan esas cousas, mas cada quen que faga o que queira. Refírome, señor Currás, a se lle parecía unha relación de abuso de algún tipo. Abuso, sí, abuso de drogas polo menos. A decepción cruzou a cara de Rita Casedo. Non lles digo que algunha vez Roque non esnifara algunha raia de coca durante o horario laboral. Non o sei seguro. Iso comentou o meu rapaz. Velo non o vin. Supoño que para aguantar o ritmo. Como non lle afectaba a hora de cumprir co seu labor, pois tampouco me preocupei moito. De todos os xeitos, cando fixemos a reunión de persoal, deixeis ben clariño que eu drogas no meu negocio non quero ver. Entón, vostede non coñecía a Noa, non? Preguntou Gandoi. A ver, na vila todos nos vimos algunha vez. Mais trato nunca tivemos, de quitados a noite. E puxo vostede unha denuncia? De primeira si a poñela. Logo boteime atrás. Algúnha cousa lle tiña oído á xente, saben?
Ás veces hai que ter paciencia cos veciños. Sempre ten que haber un exemplo de cada cousa, ninguén escolle unha vida de sufrimento porque sí. Algo había aí que non sabemos e que agora xa non habemos de saber. Xa, ás veces un nace co pé que non é e logo un nunca dá aprendido a andar. Ten vostede moita razón, afagou o inspector. Moitas gracias pola súa colaboración. Non demoramos máis. Se non lle importa, ficaremos por aquí para falarmos con Roque. Non me importa, pero daquela eu reservaría unha habitación. Como comprenderán, non lle sentou moi ben a noticia e colleu un día de asuntos propios para recuperarse. A ese non lle volvemos a ver o pelo, musitou Casedo.